Hai que ver, Manolo, como traballamos, Pois sí, María, isto xa está case feito. Só falta tomar un bo churrasco e un bo viño. Ti que opinas? Pois, cando queiras. Vamos agora, xa está o traballo feito, só é tomar a siesta e xa sabes. Pois vamos agora. Agora e xa está todo feito. Mirade como traballamos. Isto sí que é unha horta. E non o que nos venden aí nalgúns lugares. Isto é que é sano. María, isto que é bon. Sí, Manolo, isto xa verás, que ben vais a ver. Pois vamos lá. Vamos alá descansar un pouquiño, xa sabes,